Primeiro, agradecer aos grupos da oposición o apoio a esta moción. Imos aceptar a emenda do PSDG, creemos que complementa a nosa proposta. De feito, eu na miña intervención referirme tamén ás vacacións que non se cubren en primaria especializada, pero que desgraciadamente non temos acceso a saber o número porque se nega sistemáticamente nesta Cámara. E, bueno, señor Centeno, podía ter falado vostedes de calquer outra cousa. A realidade é que non se pronunciou sobre esta moción. Non sei se é que esperaba que o debate se centrara, non o sei. Ten a moción por escrito e vostede non se pronunciou sobre o seu apoio ou non apoio do seu grupo a estes puntos. E vou a repetir, porque vostede dixo unhas cuantas cousas de intervención que son absolutamente increíbles, que as prezas de medicina aumentaron nos últimos anos. Se hai un paro nos profesionais de medicina tremendo, se hai moitos profesionais que están tendo que facer outra especialidade e outra residencia para poder traballar, para non ter que emigrar, se están aceptando contratos tremendos, igual que os outros profesionais en clínicas e en centros privados, porque non teñen outra cousa. O sea, me parece dun cinismo absoluto. E, por favor, referentes listas de espera, non nos pida que as comparemos porque estamos dicindo que os datos que están dando é que non son reais e nin tan sequera os datos que oficiais lle son favorables a vostedes. O falaremos despois noutra iniciativa, pero aumentaron a respecto do último trimestre e aumentaron a respecto do ano pasado. Por lo tanto, non sei que tipo de argumentario trae vostede aquí. Por lo tanto, que solicitamos nesta moción? Vou outra vez a definir os puntos. Primeiro, unha auditoría das listas de espera. Si vostedes votan aquí en contra, están votando en contra da democracia, de facilitarle ás galegas e aos galegos datos que vostedes solicitaban cando eran oposición. Esa era a súa credibilidade. Eu dixen que isto mismo que eu pedíos aquí, o pedí o señor Núñez. Por lo tanto, saquemos ese medidor de democracia. Datos que non se facilitaron, tamén se solicitan, os datos que non se facilitaron nin durante a interpelación, nin na pregunta escrita que formulei sobre a cobertura de vacacións no Servizo Galego de Saúde. Si vostedes votan en contra, que non o sei porque non se pronunciaron, van a votar en contra de que a deputadas electas desta Cámara se proporcione información que solicitaron de maneira oral escrita. E punto terceiro, evitar ese peche de camas facendo constar de que prazas, según vostedes, non poden ser cubertas por falla de persoal especialista. Digan os datos, porque é moi fácil falar sin dar datos, tiran de argumentario, pero non hai literatura ninguna, non hai datos ningúns. E cuarto, poñer en marcha o acordo unánime desta Cámara. Si vostedes de verdade defenden o Parlamento, como di, e defenden a democracia, terían que votar a favor de que se cumplan os acordos unánimes desta Cámara.